Hello, Mr. Petrovic. I am Manuel Manquiña. Sei que estás a facer o camiño portugués cara a Santiago. O camiño, eu estou aquí en Casa Mancio, no camiño francés, tamén cara a Santiago. Deseso che bo camiño, pero fago unha súplica. Vai pola beira rúa, vale? O centro da estrada é para vehículos de motor e ciclistas. Cando veixes un ciclista, cara a beira rúa. Bo camiño. Pola beira rúa.